Bueno, ahora isto é renovado todo, porque antiguamente era de outra maneira, era todo de cualquier maneira, ahora isto arreglámolo fai 20 anos. E isto tiña o meu sogro, e logo collémola nós, e levamos nós uns 25 anos, ou máis, non me acordo. E desde sempre fíxenas, para moitos ayuntamientos, pero aquí levo, sí, 23, desde 93. Antiguamente faíanse a man, agora temos unha máquina que se fai na máquina, pero logo o resto é todo artesanal a man. Gravar a man, bañar a man, meter no forno, quitar, pero todo é a man prácticamente. Traballo con o meu fillo e a miña filla, cando botamos un mesmo para facelas, porque queren o seu tempo. Solo gravar botamos moitas horas. Para gravar o mellor 100 tablas ou 100 tazas botamos 3 horas boas. Por favor, que veñan moitos a tomar os callos e que se coman ali, non levar para casa, porque senón isto cada vez vai a menos. E que vos aproveite, que o paséis ben.